Moi boas e benvidos a un novo vídeo tutorial de AutoCAD en Mallando na Eira. No vídeo tutorial de hoxe imos explicar como podemos facer para cotar. En primeiro lugar, temos que definir o estilo de cota que temos, xa que o AutoCAD permítenos configurar e personalizar a forma de cotar, o deseño das cotas. Para comezar, imos a formato. E unha vez que estamos en formato, vamos a estilo de cota. Vemos que nos trae por defecto un estilo que se chama ISO 25, e que nos dá varias opcións. Entón imos facer un novo. Permítenos elixir o nome. En este caso imos de chamar, por exemplo, Mallando 1-1. O 1-1 é a escala que temos, e normalmente poño unha barra inclinada, pero aquí non a permite poñer. Entón o que facemos é poñer un guión. Damos a continuar. E agora facemos a... Agora definimos as cotas co tamaño en milímetros, é dicir, co tamaño o que dimensións que nos interesan en milímetros. Como podes observar, temos as diferentes liñas de cota, ou sea, as diferentes opcións para as liñas de cota, e permítenos suprimir algunhas delas. Despois temos as liñas de referencia, que son as laterais, as que delimitan as liñas de cota. Neste caso, personalmente, gustame deixalas, e aquí cada un poderá personalizalo como mellor lle pareza. No meu caso, ao ampliar as liñas de cota, pois poño un milímetro. O desfase dende orixe, é o que se separa da liña de que tomamos como referencia, é un poñillo 2 milímetros. E as liñas de referencia podemos facer unha longitude fixa que podemos indicar aquí, ou facer que varíe en función do que lexemos as cotas da mesma. Eu no meu caso procuro deixar en función do que lexemos. Tamén nos permite, se cambiamos de pestana, permítenos elixir as flechas, os extremos. En debuxo industrial normalmente empregase flechas, mentres que na construción o que empregamos habitualmente é un trazo oblicuo. Empregamos un trazo oblicuo para un, para outro, e máis para a directriz no caso de curvas. E o tamaño da flecha permítenos variala, no meu caso 2. E aquí temos o símbolo de longitude do arco e algunha cousa máis. Imonos ao texto. Estilo de texto podemos elixilo. Lembramos que no último vídeo tutorial explicamos como facer estilos de texto. Entón poderíamos emplear un estilo de texto para as cotas e outro para outro tipo de textos que queremos que aparezan. Altura do texto 2,5 mm, por exemplo, e a ubicación do texto, no noso caso, por exemplo, centrado, mete unha liña no medio da liña, e en horizontal podemos centralo, facelo en liña, arrimalo unha das dúas liñas de referencia ou poñelo sobre elas, no meu caso, centrado. E o desfase liña de cota e a distancia que temos que deixar hasta a cota. Se ampliamos moito, o que fai que non collan donde teñen que coller, os mande para un lado. Bueno, volvemos a poñer o valor inicial, que era .625, e xa está como estaba. En axustar temos que estar seguros de que aquí pon un na escala xeral. Dar unha opción máis, as unidades. No meu caso non me gusta que suprima os ceros. A precisión de 2 decimais. E factor escala permítenos corrixir. Se por exemplo debuxo me de facer de maneira que unha unidade de AutoCAD equivalera a un metro, por o motivo que fose, porque por exemplo queremos meter varias escalas dentro dun mismo plano, o que podemos variar este factor escala para que non lo axuste da maneira que queremos.
Entón, se a unha liña mide, por exemplo, 10 metros, podemos modificar o factor de escala para que, aínda que teñamos debuxada con de 25 metros, a cota poña 10. Bueno, a partir de aquí, unidades alternativas e tolerancias, que non fai falta que xoguemos moito con elas, damos de aceptar. Aquí temos mallando un 1. E xa o temos creado. Agora, en teoría, pon que o estilo de cotas actual é o ISO 25, é dicir, que podemos collelo mallando un 1 e facelo para definir como actual. Agora, unha vez que temos o mallando un 1, poderemos facer o seguinte. Imaginemos que queremos facer un debuxo a escala un 50. Entón, as cotas, unha vez que temos o que imprimimos os planos, van ser todas as cotas iguales, é dicir, non é o mismo que teñamos un plano a escala 1,50 ou a 1,10. As cotas para o mesmo debuxo, as cotas son de diferente tamaño, para que despois, unha vez que imprimamos, as cotas queden do mesmo tamaño. Entón, o que fago no meu caso sería crear un novo estilo de cota. En este caso, en vez de chamarlle mallando un, chamolle mallando un 50, porque queremos que sexa para escala un 50. Comezar por mallando un 1 e continuar. Imos a pestaña de axustar e vemos que aquí nos deixa axustar a cota xeral. Se nos damos conta, en realidad o que estamos facendo é, estamos debuxando os planos de maneira que un metro equivale a unha unidade de AutoCAD, pero en teoría o AutoCAD para el as unidades son milímetros. Entón, o que imos facer o seguinte: por un lado, como nos queremos facer o debuxo a escala 1,50, en teoría facemos o debuxo 50 veces máis pequeno, pero no noso caso, como queremos que o debuxo se manteña, facemos as cotas 50 veces máis grandes, por tanto, a escala que teríamos que usar sería 50. Que pasa? Que como en teoría para o AutoCAD as unidades son milímetros e nos tomamos metros, temos que facelo 1000 veces máis pequeno para axustarnos. Entón, en vez de ser 50, sería 0,05. Damos de aceptar e xa temos o escala 1,50. Podemos definirlo como actual, cerrar. Vamos a acercarnos un pouco, así. Agora, por exemplo, podo facer recadros para que quede. Vamos a poder facer así. Así. E así. Agora, para acotar, o que temos que facer é pulsar co botón dereito nun espazo en blanco da barra de ferramentas, irnos a AutoCAD e acotar. Unha vez que o temos aberto, temos bastantes iconos, permítanse elixir o estilo de cota que queremos, no noso caso un 50, que é o que temos xa definido, e comezamos pola cota lineal. A cota lineal o que fai é acotar cas liñas sobre un horizontal ou un vertical dos puntos que teñamos. É dicir, para acotar o que facemos é damoslle o icono, primeiro punto, segundo punto que tomamos como referencia, e alexamos a cota que nos interese. Poderíamos volver facelo. E se queremos que nos quede a mesma altura, podemos tomar un punto calquera da cota anterior e xa nos queda. O que podemos facer agora tamén é empregar a continuar. E o que fai é tomarnos como referencia a última cota dende o último punto que seleccionamos. Neste caso foi esta cota e foi este lado. Entón, a partir de agora xa nos acota desde aí. 4,49 e 8,79. Podemos volver a acotar agora se queremos facer unha cota conxunta do grupo. E vimos para aquí e para aquí. Se, por exemplo, queremos acotar esta liña que está inclinada, se o facemos ca cota que seleccionamos antes, o que nos fai é acotalo en vertical ou en horizontal. Bueno, o revés, é dicir, en vertical ou en horizontal. Pero se o que queremos realmente é que nos mida a lonxitude real da barra, o que podemos facer é coller a cota alineada, seleccionamos un punto, seleccionamos outro e a cota vai ser paralela ao que teñamos debuxado. E agora tamén poderíamos empregar a cota continuar. E se o que queremos é
que a cota continuar, volver a unha cota que xa tiñamos debuxado ou definida, o que podemos facer é darlle ad para definir, para designar, perdón, espazo, seccionamos a cota que nos interesa e debuxamos cara onde nos interesa. En este caso faino así. Tamén nos permite acotar ángulos con este. Eximos esta e máis esta e 182 grados. Permítenos acotar diámetros. Permítenos acotar radios. Vedes que as cotas están un pouco desproporcionadas, pero foi porque os debuxos me salieron especialmente grandes. Podemos facer outra cousa máis, que sería, por exemplo, así. Temos este anaquiño, este arco de circunferencia. Seleccionamos para acotar o arco, que sería este. Seleccionámolo e debuxamos. E danos 2,62 de longitud do arco. Como podes observar, as cotas teñen moitísimas posibilidades para facelas e son moi útiles e moi prácticas e acótase moi moi rápido grazas a AutoCAD. Vémonos no seguinte vídeo tutorial. Esperamos que desfrutades. Deca logo.